un drama romántico que afecta a un grupo de xoves e que pretende dar unha idea de como asumir, digamos, as tragedias no entorno juvenil. E todo sin un clima moralista, intentando, pois, ver cales son as causas e como se implican, pois, a culpa, o perdón, e asumir, pois, as cousas tal como veñen, non? 37, 1 quinta. Pois nesta película eu son Víctor. Pasan cosas moi heavies que lle afectan e tras 4 anos que se ve o seu desenvolvemento, pois está moi afectado. Entonces vemos a outro tipo de Víctor pois enganchado na depresión e vese como vai superando ou non superando toda esta traxedia. Non tes nin idea do que me pasa. Non me desafíes. O meu personaxe chamase Alicia, é un cabo de ano, pasaron 4 anos dende a morte do seu irmán e da súa mellor amiga. Perde gran parte da súa vida, do seu sustento, do seu apoio, e, bueno, digamos que non o pasa moi ben así. Hoxe fai 4 anos. Hoxe. Mamá, ou baixas ou marcho. Pois eu interpreto o personaxe de Xavier, un rapaz moi normaliño, un monitor de piscina, desde o meu punto de vista un bonachón, que faise cada vez máis borde, máis desconfiado, máis gris, máis apresumbrado. Nada, que hoxe teño un día complicado. Teñote que deixar, que se me fai tarde, vale? Ai, sobre desta mañá. Ei, non te preocupes, non foi nada. Sí que foi. Paseime moito. Moitos dos actores cos que traballábamos era a primeira vez que facían un papel protagonista, non? Entón, eso lles daba unha vitalidade fora do normal. Diso nada, ten que responder ela. Penso que combinan moi ben, non? Ademais, os niveis interpretativos de eles están moi ben complementados. Débora e Cristian teñen un traballo e teñen unha profundidade de traballo actoral como de moitos matices. Rubén Prieto ten unha forza e unha naturalidade que, de algún xeito, sexa o máis querido polo espectador e esa inocencia, de algún xeito, xoga a favor da trama da peli, non? Interpreto a Belén, que é a moza do personaxe que fai Cristian. É unha rapaza moi doce, moi boa persoa e moi boa amiga. Lúa Testa ten un nivel de ingenuidade natural que, de algún xeito, tamén ven moi ben para o persoaxe de Belén. Nora, boa! ¡Feliz aniversario! Cortade vos. Interpreto a Andrés, que es un chico, es hermano de Alicia, y es un chico que, bueno, que es el, digamos, el más joven del grupo, pero el que aporta también esa dosis de sentido común, ¿no?, que hay en el grupito de los 5 amigos. Dani Lago, que, digamos, é o punto de realidade, un tipo con sentido común, que non entende esas relacións de amor que teñen os demais, entón fai ese contrapeso que penso que os va moi ben. Sorpresa! Pero que faz aquí? Cristina Ramayal e Mariana Espósito, que son as mulleres de Xavier, digamos, as mulleres do presente. Xavier, se hai 4 anos daqui, lo telo que superar, joder! Por qué? Non sei por que me apartas, pero que xa estou farta. Non merezo. Porque Xavier trata, de algún xeito, pois, mal a estas dúas mulleres que parece que o queren ben, non? Aí hai unha trama que está moi bonita para xogala e que, digamos, estas dúas actrices a xogan moi ben. Ti non tes a culpa de todo o que pasa. Sí, xa teño. Estíbaliz Veiga, que fai o complemento con Alicia, que é unha muller torturada, e Estíbaliz, que é Ana, a compañeira de piso, que é unha muller optimista, dinámica, solista, e Diego Freire, que nos faen medio surdir o sorriso, non?
cando te enfrentas a un reto de facer unha película, unha TV movie, é traballar moito antes, tener todo moi ben preparado de antemano, facer unha preproducción boa. Creo que a fixemos e estamos encantados cos resultados, non? Con Jorge é unha maravilla traballar, supoño que xa o dirán todos, pero que hai que dicilo, porque dirixe que dá gusto. Acción! Fixo que me gustara moito máis aínda este traballo do que me imaginaba que me podía gustar. A verdade é que traballar con el é unha gozada. Por que? Porque non hai moitos directores hoxe en día que dirixan con tanto agarimo e con tanta precisión os actores. Que aparte que Jorge tamén estudiou interpretación, sabe tratar a un actor, a unha actriz, e para min foi moi rico ter traballado todas as secuencias, porque foi moi doado chegar á rodaxe, saber o que hai que facer e, sobre todo, atoparte cun equipo no que te respeta, no que che dá o tempo que precisas para entrar en esas circunstancias tan complicadas. Pois o ambiente de rodaxe foi estupendo. A verdade é que facer un primeiro prota con esta xente é maravilloso. A verdade é que foi unha rodaxe moi agradable. Traballar con moita xente nova e con moita xente que leva moito tempo na escena galega, non? Acompáñenme, por favor. Creo que Suso Bello está facendo un traballo tremendo, porque cada vez que pego un vistazo polo combo, os planos encantan. Que o traballo de Suso Bello como director de fotografía e de Jorge como director, Jorge Algora como director da película, ha sido unha vez máis unha magnífica aposta, non? Creo que fan un tándem magnífico e sempre un placer traballar cos dous. Cortamos. Entré en el bar y entré en tu vida ya. No sé por qué ya no me quise separar de tu vida, de tu mundo, de tus labios me estoy muriendo. Oh, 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 10 de junio y no tan solo las calles frías, pero hablo contigo. Jugamos a mojarnos con pistolas, me das una canica pero yo quiero la tuya. No te lo digo, pero me gustas, me invitas a cerveza y mi mundo empieza a dar vueltas. Estoy nervioso pero no lo aparento, te cuento mil historias, dejo que hables y me siento. Me hablas de la plaza, tu vida, que estás escondida en la luna. No me digas más, que no hace falta saber más, no hace falta más, ya no más. Para quererte bésame sin más. Y te besé y no te toque el culo, tía. ¿Te acuerdas del día de la playa? Me derretía. Y en tu casa canciones en el aire suenan, y en la cama sonaba la música que hoy me asesina. Lloro porque te oigo decir quiérote y me muero. Lloro porque me imagino que me llamas cada día. Lloro porque, tía, tus abrazos ya murieron. Lloro porque me trataste de la hostia día a día. Lloro porque te oigo decir quiérote y me muero. Lloro porque me imagino...